Boas tardes. Imos dar entrada ao inicio da sesión da tarde, que, como sabedes, contará con esta conferencia e despois cunha mesa redonda. A próxima conferencia é a cargo de José María Anguita, titúlase A toponimia e o Códice Calixtino. José María Anguita é licenciado pola Universidade de Valladolid e doutor en 2000, no ano 2000, con unha tese sobre a toponimia no Códice Calixtino que foi publicada algúns anos máis tarde. El foi profesor na Universidade de Valladolid, na Universidade Complutense, e xa desde o ano 2004 está vinculado coa Universidade de Santiago. Actualmente é profesor na Facultade de Humanidades, xa desde hai uns anos, na Facultade de Humanidades do campus de Lugo, pertencente á Universidade de Santiago. Tamén estivo traballando durante a súa dilatada vida investigadora, porque os investigadores da universidade están condenados nunha gran maioría dos casos a andar de peregrinaxe, nunca mellor dito, falando do Camiño de Santiago, de peregrinaxe por diferentes centros. El tivo unha bolsa do goberno suízo na Universidade de Zúrich, foi arquiveiro do arquivo da Real Chancelería de Valladolid, traballou en repertorios latinos para a Società per lo Studio del Medioevo Latino. En fin, a súa trayectoria científica está ligada desde sempre á lingua e literatura latina medievais. Sobre todo o estudo do Liber Sancti Jacobi, que é outro dos nomes cos que coñecemos o Códice Calixtino. O Códice Calixtino é un dos códices da tradición do Liber Sancti Jacobi, que significa libro de Santiago, literalmente. Tamén estudiou en epigrafía lucense, en textos mozárabes, en xeral en autores literarios latinos, de literatura latina vencidados a Galicia. Ten máis de 40 artigos en revistas científicas e tivo vinculación con diversos proxectos como Compendium Autorum Latinorum, Lexicon Latinitatis Mediavi Castella et Legionis. Tamén foi divulgador científico con a Guía do Camiño de Santiago publicado pola defunta editorial Everest, pero que creo que todos coñecemos porque as súas guías foron moi extendidas. A súa guía en concreto é unha guía do Camiño de Santiago e non nos sorprende que fose iso o seu tema. Tamén foi director da revista Jacobus, revista de estudios jacobeos e medievais. Polo tanto, é a persoa que máis coñece da toponimia do Liber Sancti Jacobi, en concreto do Códice Calixtino. Vai nos falar dese tema porque, sorprendentemente, o que nos pode parecer sorprendente é que, aparte dos problemas textuais que pode presentar a tradición dun libro escrito en latín no século XII, a súa historia ten tamén moito que ver ca interpretación etimolóxica, pero tamén, ao mellor, como despois comentará, coa creación de topónimos modernos, en concreto do da Coruña. Entón, cedolle a palabra a él para que nos explique as súas notas sobre a toponimia do Códice Calixtino. Boas tardes. De poder participar nestas sextas xornadas de onomástica galega que van increxendo, para a felicidade de todos. Vou directo ao tema para intentar ajustarme ao tempo concedido. Bueno, como sabedes, o Liber Sancti Jacobi é unha compilación de materiais heteroxéneos, dividida en 5 libros moi distintos entre sí. Con todo, é tamén unha obra unitaria, no sentido de que a súa composición final
dista moito de ser unha acumulación, a crítica de materiais, pero tamén porque a maior parte dos seus textos, non todos, pero sí unha porcentaxe moi alta, mostran ser obra de un único autor. Alguén moi viaxado, moi ben relacionado, con sólida formación sacerdotal e escolar, é dicir, en teoloxía e artes liberais, pero tamén ávido de coñecementos e formulacións novos. Este autor, posiblemente un mestre escola de Poitou, vinculado estreitamente á chancelería dos duques de Aquitania e non alleo aos ambientes papais, composteláns, por supuesto, san dionisianos, de Saint-Denis de París, é o que urde as xeniais, pero discutibles imposturas calistinas e turpíneas, entre outras, convocadas a conferir prestixio a esta monumental obra que é o Liber Sancti Jacobi. Entre as diversas marcas de autoría ou acenos de identidade presentes ao longo da obra, hoxe ímonos a deter nunha que justifica a miña presencia aquí. Eu sou un especialista no Códice Calistino, máis que en onomástica, non? O tratamento da información xeográfica a través da toponimia. Seguramente non é moi habitual que a toponimia sexa utilizada como ferramenta de crítica textual. O caso da toponimia do Liber Sancti Jacobi, tan abundante e tan peculiar, sí que dá pé para iso. Por suposto, a recíproca, o Liber Sancti Jacobi, ten tamén gran valor como fonte histórico-documental da toponimia do seu tempo, aínda que para sacalle o máximo rendemento, nese sentido, será preciso entender as peculiaridades ás que acabamos de aludir. As características ou trazos distintivos da toponimia calistina son tres, temos individualizadas tres, e refírense non tanto aos topónimos como aos conxuntos de topónimos. O primeiro é o recurso indiscriminado a todo tipo de fontes. O segundo, unha certa vontade de comprensividade ou completitude ou exhaustividade nas series. O terceiro é que as relacións de topónimos responden a un esquema gráfico definido. O trazo primeiro e o terceiro parecen contradictorios, pois un presupón promiscuidade ou mestura desordenada, mentres que o outro se basea no contrario, na vontade de poñer orde, mesmo more geométrico, nos elementos toponímicos. En calquera caso, os tres responden á perfección ao perfil do autor do Liber Sancti Jacobi, que se pode establecer a marxe da toponimia. Fai un momento presentamos ao autor unitario de Liber Sancti Jacobi como alguén de formación sólida, é dicir, alguén con acceso e capacidade de manexo das fontes documentais tradicionais, pero tamén como un intelectual típico do seu tempo, curioso e ávido de coñecementos e formulacións novos, que non só admite, senón que procura fontes de información a marxe das tradicionais cando estas esgótanse, e que recorre a procedementos a marxe dos ortodoxos cando estas non bastan. Así sucede en todas as partes do libro, como podedes ver na presentación en relación con elementos diversos, e así sucede tamén no caso da toponimia, onde o tradicional tamén se mestura co novo e extravagante sen discriminación. Cando as fontes tradicionais non dan abasto ou non se asustan ás pretensións do autor do libro, son sustituídas en problemas por outro tipo de fontes. Un exemplo moi claro deste proceder está no capítulo 3º do Pseudo-Turpín, onde podemos albiscar 5 ou 6 tipos distintos de fontes. Podedes verlo en pantalla, cronísticas, xeográficas, folclóricas, etc. En calquera caso, unha das razóns deste proceder está en relación directa coa que establecíamos como segunda característica, vontade de perfección, de completitude e de exactitude do autor. A maior parte dos topónimos do Liber Sancti Jacobi aparecen mencionados nunas listaxes rechamantes pola súa extensión, especialmente no capítulo 3º do Pseudo-Turpín e no capítulo 3º da Guía do Peregrino. Con todo, estas non son as únicas congueries ou acumulacións de elementos que se atopan na obra. Pola contra, pode dicirse que é un procedimento frecuente dentro da compilación, onde se utiliza, por exemplo, para enumerar
as formas de auxilio do apóstolo Santiago, hasta 19 formas diferentes, os atributos e beneficios da peregrinación, 21, os efectos do viño, as definicións insultantes dos vascos, 50. Tamén serven para ilustrar ou atafegar con exemplos sobre diferentes realidades. Así, cando se trata de instruir sobre o ecumenismo do culto xacobeo, ofrécese unha lista non de 3 ou 4 ou 8 ou 9, senón de 74 nacionalidades de procedencia destes peregrinos. E a relación de instrumentos que soan na catedral inclúe ata 20, e a das enfermidades que cura Santiago, cos respectivos remedios a 50. E no do Turpín, a Carlomagno acompáñano na súa campaña hispana ata 36 caudillos apuntados con seus nomes e lugar de procedencia. Volvendo á toponimia, os lugares hispanos conquistados por Carlomagno do capítulo 3 de do Turpín son 98 e os povos e cidades do tramo español do Camiño, segundo a guía, 51. En calquera caso, as listas de topónimos observan unha característica peculiar que non se atopa nas outras listas, xa que os seus elementos están ordenados e estructurados, ofrecendo a súa proxección no mapa unha representación gráfica concreta, de tipo xeométrico, unha liña recta, un círculo, unha espiral. Imos a velo con diversos exemplos. Comezamos cun exemplo que sirve para ilustrar que o autor do Liber Santi Jacobi traballaba con mapas e aplicábaos escrupulosamente nos seus argumentos. Para iso, debemos combinar a lectura do capítulo 2 da guía, que divide o percorrido español do Camino de Santiago en 13 etapas, desde San Michel Pied-de-Port, nos Pirineos, a Santiago de Compostela, tedes no cadro da dereita, e o exemplo 4 do libro dos milagres, o libro segundo, que é o cadro á esquerda. Aí se refire como un grupo de 30 cabaleiros de Lorena, xuramentados para chegar xuntos a Santiago, ve como un deles enferma. Faltando a súa palabra, 28 dos seus compañeiros deciden abandonalo precisamente en San Michel Pied-de-Port e seguir a súa viaxe, mentres que un só, o único que non se xuramentara, queda acompañando en San Michel, e ao día seguinte consegue leválo ata o alto do Porto, onde o enfermo morre. Alí apareceselle Santiago, que nunha soa noite transporta os dous peregrinos ata Santiago de Compostela, onde encomenda ao vivo enterrar ao morto e despois volver a casa. Emprendida a viaxe de regreso, atópase aos seus 28 compañeiros en León. Por que en León? Pois no texto non se fai explícito en ningún momento, ni no tempo transcorrido, ni nas distancias percorridas por cada un dos dous grupos. Pero vos, que tedes estes dous cadros diante dos ollos, podedes comprobar como, se aplicamos o esquema de 13 etapas da guía do peregrino ao argumento do milagre, veremos como é León justamente o lugar onde se teñen que atopar necesariamente os peregrinos previamente separados. O exemplo visto transcorre nunha xeografía moi ben coñecida, como é o tramo español do Camiño de Santiago, e danos unha medida do seu carácter perfeccionista, do autor, quero dicir, que non quere deixar ningún detalle solto en aras a verosimilitude dos seus relatos. Pero que ocorre cando os argumentos transcorren en xeografías menos coñecidas, mesmo totalmente descoñecidas? O milagre 22, o que pecha a serie do libro segundo, do Liber Santi Jacobi, relata a peripecia dun comerciante barcelonés que pedira ao apóstolo que lle librase do cautiverio dos seus enemigos. Meu feito, nunha viaxe por mar desde Barcelona a Sicilia, é apresado e vendido por piratas berberiscos e inmediatamente liberado milagrosamente das súas cadeas. Pero para caer de novo apresado e ter que ser liberado novamente, así ata 13 veces. Cada unha
cada un destos 13 episodios de prisión e liberación ocorre en lugares distintos, de carácter exótico, cuxa identificación deu bastantes quebradizos aos estudosos que tacharon a listase como incoherente. Pola contra, na miña opinión, se hai algo que define esta relación de lugares é precisamente a súa coherencia xeométrica, como veremos. En calquera caso, a listaxe presenta problemas obxectivos, o primeiro, menor, é que non é sistemática a hora de mesturar cidades con rexións e mesmo con continentes. O segundo, máis importante, é a dificultade para localizar algúns destes lugares. En ambos os casos, a explicación está na disparidade de fontes utilizadas. Nesta lista distinguimos ata 3 distintas. Temos, por unha banda, os topónimos da sección central, da sección segunda, Persia, India, Etiopía, Alexandría e África. Todos eles tomados claramente de fontes cultas, tratados de xeografía xerais ou mapamundis. Os mesmos topónimos, na súa forma xentilicia, volven reaparecer en distintos lugares do Liber Santiacobi, entre eles a devandita lista de 74 nacionalidades de peregrinos xacobeos, onde aparecen xuntos persas, indios, etíopes, alexandrinos e africanos. É a liña de vermello de baixo. Estes 5 lugares aparecen sistemáticamente en todos os mapamundis do seu tempo, onde andan tamén mesturados indiscriminadamente nomes de continentes, rexións e grandes ciudades. Por outra banda, temos na terceira sección da lista unha serie de lugares da costa norteafricana occidental, Barbaria, Besertum, Buxía e coa adición de Almería. Estes 4 topónimos repítense na gran lista de lugares hispanos conquistados por Carlomagno do Pseudo-Turpín, capítulo 3, donde forman parte dun subconxunto que pretende representar a talasocracia andalusí do Mediterráneo occidental. A fonte destos topónimos está, por tanto, no Pseudo-Turpín, que a súa vez toma os nomes directamente de informantes con acceso ás formas orais destes topónimos. E, finalmente, temos, abrindo a lista, os 4 topónimos máis difíciles do conxunto: Corociana, Yatzera, Blasia e Turcoplia. Non lle falta razón ao profesor Moralejo, Juan José Moralejo, o fillo e reeditor da traducción do seu pai, cando indica que a clave para identificar estes topónimos deben estar nas crónicas de cruzadas. Yatzera en Esclavonia, a actual Zadar, en Croacia, antigua Jader, coñecida tamén como Yadera, Yatzera, Etzara, na Idade Media, que foi, efectivamente, unha estación para os cruzados procedentes por mar de Venecia, e onde tivo lugar algún soado incidente en relación con estes, topónimo de cruzada. Blasia, o segundo topónimo, corresponde a Blasia ou Blasina, mencionada por historiadores da Primeira Cruzada, e corresponde á actual Valaquia, ao sur de Rumanía, á beira do Mar Negro. En canto a Turcoplia, non é o nome de ningún lugar coñecido, pero hai que relacionalo cos famosos turcópoles, auxiliares autóctonos dos cruzados en Oriente Próximo. Finalmente, Corotzania recorda topónimos orientais como a Corotzaim, Palestina, e a cidade de Anticristo, pero sobre todo a Corazana, que é o Jorasán caucásico, nome divulgado justamente no tempo das cruzadas por cronistas como Guiberto de Nogent ou Raimundo de Aguiliers. Con todo, aínda que aceptemos que estes 4 topónimos, que estes 4 nomes alleos á xeografía tradicional puideron ser coñecidos a partir deste tipo de reportes das cruzadas, admitir que Corociana sexa o Jorasán ou mesmo Corotzaim resta toda coherencia ao marco xeográfico do milagre, pois supón que, tras a súa captura por piratas berberiscos entre Barcelona e Sicilia,
o protagonista sexa levado nada menos que ata a fronteira dos actuais Irán e Afganistán para a súa primeira venda. Como vimos no exemplo anterior, a congruencia dos marcos espacio-temporais é un aspecto moi importante no Liber Santo Jacobi por razóns de verosimilitude. De acordo con isto, atrevémonos a afirmar que para o autor deste milagre, Corociana é máis ben un lugar no Mediterráneo occidental, por moito que o nome poida estar tomado ou influído polas crónicas de cruzada contemporáneas. Pero cal? No capítulo 3 do Pseudo-Turpín, que sinalamos como fonte da sección final desta línea, atopámonos con outro topónimo fantasma de indudable resonancia árabe, Alcoroz, en negriña. Trátase, aquí sí, se pode asegurar, dun lugar costeiro do Mediterráneo occidental, Al-Ándalus, norte de África, alguna das illas, como o resto de topónimos da subrelación na que se insere. E o seu nome semella sospeitosamente a Corociana, que podería ser perfectamente a súa latinización mediante deglutinación do artigo árabe e sufixación xentilicia habitual, Corozana. Ben, con iso trasladamos a localización de Corociana miles de kilómetros ao Mediterráneo occidental e devolvémoslle coherencia xeográfica ao milagro 22, pero nin Alcoroz nin Corociana corresponden con topónimos desta área, ou sí. Se miramos o mapa, entre Barcelona e Sicilia, o comerciante tívose que atopar no seu camiño, de forma ineludible, a illa de Córsega, que era por entón precisamente un bastión dos corsarios berberiscos con capital en Almería. Pero Córsega é un lugar perfectamente coñecido polas fontes xeográficas que manexou o autor do Liber Santi Jacobi, Mapamundis, tratados de xeografía, etc. Como podería, entón, justificarse que as extrañas Corociana e Alcoroz estean a aludir a esta gran illa do Mediterráneo occidental? Bien, na nosa opinión, a clave que explica esta situación está, de novo, na mestura de fontes. Corociana está, sen dúbida, influída pola Corazana das crónicas de cruzadas, mentres que Alcoroz, como o resto de topónimos marítimos andalusís do Pseudo-Turpín, foi tomado dunha fonte oral. Sería, Alcoroz, a transcrición, máis ou menos afortunada, dunha variante vulgar e arabizada do nome de Córsega. Esta forma non proviría do clásico Córsica, senón dun vulgar Corsa, que garanten tanto o francés actual, Cors, como o xeógrafo Idrisi, un bon conocedor do Mediterráneo occidental, en esa forma que vedes, Lóxicamente, o engadido do artigo al, como epéntesis corosa e a caída da a final, justifícanse nese contexto arabófono e vulgar do que parece tomada toda a información xeográfica da subrelación marítima e transmarina do Pseudo-Turpín. En calquera caso, aceptar que Corociana alude en realidade á illa de Córsega non só devolve coherencia ao episodio da captura e primeira venda do comerciante barcelonés, senón ao milagre enteiro. Pois desta maneira podemos observar que a peripecia deste home describiría un enorme círculo que, desde Barcelona, pasaría por Córsega, Croacia, Romanía, Turquía, Persia, India, Etiopía, a costa norteafricana, es decir, África e Berberia, con Bicerta e Buxía, e finalmente Almería, onde foi liberado definitivamente e desde onde puido regresar a pé á súa casa. Como podedes ver, o carácter circular do periplo queda ben salientado en un mapa isidoriano, o T, Orbis Terrarum, como o que puido servir de referencia ao autor do milagre, este concretamente, actualmente na biblioteca de Múnich, foi escrito precisamente na Francia occidental. Debes tener
ter en conta que para a lectura deste mapa, quizá estéis un pouco desorientados, Oriente está arriba, Occidente está abaixo, o norte a esquerda e o sur a destra. África a destra, Europa a esquerda e arriba Asia. Ben, o seguinte exemplo de ordenación de topónimos devólvenos a un ámbito perfectamente coñecido, ademais de primeira man polo autor do Oliver Santillacobi. Trátase da lista de lugares polas que pasa o chamado Camiño francés a seu paso por España, consignada no capítulo 3º da Guía do Peregrino. Xa vimos no primeiro exemplo como o seu autor divide este percorrido en 13 etapas, moi desiguais, por certo, e que, lóxicamente, o criterio de ordenación é da contigüidade lineal. A liña máis ou menos recta que leva dende o Pirineo a Compostela, pasando por ata 50 lugares que se identifican sen problemas, pois a maior parte deles segue levando o mesmo nome con que aparecen consignados no Liber Santillacobi. Os casos en que non é así son poucos, aínda que teñen explicación diversas. Están marcados en vermello. Vila Roncesvalles, a actual Burguete, consignada na documentación medieval como Burgum Roncesvalles, Vilarrubia, despois de Logroño, era un antigo hospital de sanxoanistas, totalmente desaparecido, ou se quedan unas ruínas, e un microtopónimo do termo de Fuenmayor, a beira de Navarrete, se chama Vilarrubia. Depois tenemos Vilaús, que cambia o nome a principios do século XIII, o indicador de Carracedo consigna este cambio, Vilaús, Esquiliquet, la Fava, o nome actual, la Fava, a Vila Santimicaelis, o actual Montán, que no camiño de San Xil, alternativo a Samos, é precisamente a documentación de Samos a que nos esclarece que a activa advocación da Igrexa de Montán, actualmente de Santa María, estaba dedicada a San Miguel e San Estevo. Despois está Ponsmine, Pontemiña, es decir, Porto Marín, un nome alternativo en ámbitos peregrinais, creo yo. Vilanova, que é Arzúa, segundo nos aclaran peregrinos posteriores, xa dos séculos XVIII, é o único, digamos, luar, unha espiña que teño cravada no corazón, é este Salarreguine, do que non atopei absolutamente nada. Moi posiblemente Ventas de Narón, pero o topónimo non ten correspondente nos documentos que eu puide ver. Ben, pasamos ao noso último exemplo, que resume mellor que ningún dos vistos ata agora as tres características que sinalamos: a vontade de comprensividade, a mestura de fontes e a ordenación dos elementos more geométrico. Trátase dunha lista de ata 98 topónimos, mediante a cal pretende reflectirse unha conquista completa da Península Ibérica e arredores por Carlomagno. Se o fai por medio dunha lista de ciudades e non de rexións, como se fai, por exemplo, nos Anais Carolinxios ou en Exinardo, o biógrafo do emperador, porque aquí se está a usar o modelo das crónicas hispanas que reconquista, a albeldense, a alfonsina, a de Paio de Oviedo e outras, onde os reinados dos distintos reis resumíanse na lista de prazas fortes conquistadas. Con todo, a pretensión do autor do Liber Santillacobi dunha conquista completa precisaba dunha lista que cubrise todo o territorio peninsular, cousa que as parcas crónicas altomedievais estaban lonxe de ofrecerlle. Para iso, tivo que recorrer a unha fonte onde se ofrecía unha descripción xeopolítica completa
de Hispania a través dunha longa listaxe de cidades. Esta fonte é o provincial visigótico, lista de sedes episcopais ordenadas por provincias metropolitanas e, por desgracia, moi desactualizado no século XII, debido á invasión musulmá e á reordenación que tivo lugar a partir da Reconquista. Esa é a razón pola que as partes do provincial que resultaron máis útiles para a lista do pseudoturpín foron precisamente as correspondentes á bracarense, ou galaequia, e á tarraconense, é dicir, as menos afectadas por estes acontecementos históricos, como podedes ver nos cadros. En calquera caso, podedes apreciar como, aínda que son moitas as coincidencias, tamén hai actualizacións, o que evidencia que o autor do pseudoturpín contaba con máis fontes de información a parte do provincial visigótico. Isto móstrase de forma moi evidente ao comezo da relación de lugares de España, que busca representar precisamente o centro peninsular, onde se situaba a antigua capital, Toledo. O vello provincial foi neste punto estaba obsoleto e foi totalmente sustituído como fonte, foi sustituído pola lista de conquistas de Alfonso VI durante a súa campaña de Toledo de 1086. Non é inocente que a única discrepancia sexa justamente o topónimo máis importante, Toledo, sustituído no pseudoturpín por Aucala, é dicir, Alcalá de Henares ou Complutum, o Complutum que segue a Toledo na lista do provincial. En realidade, moitos dos topónimos da provincia carpetana, da Serra Central, sí que están no pseudoturpín, pero xa nunha distribución que non se corresponde cos antigos provinciais, senón a outros criterios que mesturan a xeografía física coa xeografía política do século XII. Como se pode ver no mapa, a disposición dos topónimos na lista é tan coherente que permite, sen outras indicacións máis explícitas, distribuílos en grupos correspondentes a unidades territoriais. El 0 é Galicia, a provincia bracarense, o 1 era a rexión central da Serra ou Toledana, pero sen Toledo. O 2 é a submeseta norte ou Extremadura, a Extremadura castelán-leonesa entre o Douro e a Serra. O 3 é a submeseta sur ou Extremadura entre a Serra e o Guadiana. O 4 é o Reino de León, sen Galicia, pero con Asturias e Castela. O 5 é a provincia tarraconense ou Reino de Aragón. O 6 é a Extremadura aragonesa. O 7 é a Al-Ándalus el levantino, da Andalucía interior actual, e o 8 é Al-Ándalus marítimo e ultramarino, que vimos anteriormente. Despois temos en branco un oco, un baleiro, que é o Portugal ao sur do Taxo. Non hai ninguna información sobre ese territorio na lista do pseudoturpín. Ben, a parte diso, podemos ver como, coa excepción de Galicia, segregada explícitamente do resto da lista, esta ordenación por grupos debuxa unha gran espiral que se vai abrindo progresivamente de dentro a fora, seguindo as agullas do reloxo. Así, tras a relación de lugares en torno ao núcleo central, Aucala, sustituta de Toledo, sóbese a submeseta norte, ao sur do Douro, Osma, Segontia, Sigüenza, Segovia, Ávila, Salamanca, para baixar enseguida a submeseta sur, Toledo, Calatrava, Badajoz, Trujillo, Talavera de Guadiana, Talavera la Real e Mérida. Desde aí, a espiral volve a subir ao norte pola Vía da Prata, cubriendo o Reino de León, exceptuando Galicia, con Zamora, Palencia, Lucerna, Cáparra, Astorga, Oviedo, León, e virando desde aí ao leste, polo camiño de Santiago, Carrión, Burgos, Nájera, ata o territorio da antigua provincia tarraconense, en boa medida coincidente co Reino de Aragón de Alfonso I
o batallador. De volta ao sur, cóbrese dunha forma peculiar, da que falaremos despois, a fronteira aragonesa, para continuar polo Al-Ándalus do século XII, comenzando por lugares do Levante e Andalucía interior, Valencia, Denia, Xátiva, Granada, Sevilla, Córdoba, Abla, Guadix, e concluindo con unha serie de portos marítimos da costa andaluza e norteafricana, incluindo algunhas illas do Mediterráneo occidental, Bicerta, Mallorca, Buxía, Agaviv, a isla de Xelves, Orán, Meloida, que para min é Malta, Ibiza, Formentera, Alcoroz, como vimos antes, Córcega, Almería, Almuñécar, Gibraltar, Cartella, no Cartagena, Ceuta y Guesir, Algeciras. Y significativamente concluye la lista en Taruf, es decir, Tarifa, que significa en árabe a punta o extremo. Es decir, a lista que comeza con centro xeométrico, Alcalá, concluye co extremo tanto físico como etimolóxico, Tarifa, la punta. Esta espiral repite o modelo dunha lista dependente do antigo provincial visigótico incluída no capítulo 3 da crónica albeldense. Como podedes ver, non creemos que esta coincidencia sexa casual, ni tampouco que ambas as dúas listas conclúan con unha relación transmariña, neste caso a 6. A meirande parte dos topónimos desta longa lista, fosen tomados de fontes anticuarias, cronísticas ou orais, non presentan dificultades para a súa identificación e localización. Con todo, hai un segmento da mesma que nos localizamos no mapa entre o sistema ibérico e o sistema central de territorios fronteirizos do Reino de Aragón e a Castela Oriental. En certo xeito, unha terra de ninguén cuxos topónimos son caracterizados maioritariamente como Ópida Fortísima, é dicir, castelos ou prazas fortísimas, ou como Orae, territorios, o que o singulariza dentro da lista e afianza o seu carácter fronteirizo. En calquera caso, destes topónimos, soamente 2, Burriana e Cutanda, asústanse ás coordenadas xeográficas sinaladas. O resto forman parte dun stock heteroxéneo tomado de cantares de Sesta, Berbegal, Cardona ou Balaguer da Sansón de Roland, relacionables con feitos de armas famosos, as mesmas Cutanda ou Burriana, e tamén Aledo, Alaguet, ou son fortalezas da serra, non mencionadas entre as conquistas de Alfonso VI, Escalona e Oreja, ou son formas en Parangón, como Hispálida, que o autor do Pseudoturpín nos soubo identificar con Sevilla, o único topónimo que se repite, o único lugar que se repite dos veces, baixo dos topónimos distintos, Sibilia e Hispálida, ou Adania, da que falaremos a continuación. Este topónimo, Adania, repítese na coda final do capítulo 3 do Pseudoturpín, formando parte dun grupo de 3 cidades que foron maldecidas por Carlomagno por non poder tomalas, de modo que desde entón son ruínas deshabitadas. Lucerna, Cáparra e Adania. Lucerna é un topónimo literario de importación helvética, corresponde a la Lucerna actual, a cidade suiza, pero localizado con imprecisión por autor dos Liber Santi Jacobi no Bierzo, mesturando a antiga cidade de Bergidum, no seu tempo chamada Ventosa, e o lago de Carucedo. Cáparra é unha ruína monumental, unha ruína romana, situada en Cáceres, que o noso autor sitúa equivocadamente entre os topónimos leoneses, seguramente por atracción con Lucerna. E a terceira é Adania, unha antiga sede episcopal, unha urbs, arruinada. Como acabamos de ver, a lista do Pseudoturpín sitúa entre os topónimos fronteirizos aragoneses, é dicir, entre aqueles que, na súa maioría, non sabía localizar con precisión.
Con todas as prevencións que a escaseza de datos aconsella, queremos contar con algunhas razóns para identificar a Urbs Adania coa actual Idaña Abella, antiga sé da provincia emeritense convertida en ruína tras a invasión musulmá. Aparte de que o resultado da evolución fonética é admisible a partir dun topónimo moi variable na transmisión manuscrita, onde podemos atoparlo en formas como Eguitania, Agadania, Aquitaunia, Iguitania e moitas outras, chama a atención o feito da súa localización no mapa, non moi lonxe de Cáparra, coa que debuxa unha liña paralela ao norte do Taxo, formando parte do que poderíamos chamar primeira Extremadura leonesa. Curiosamente, nesa mesma liña, case equidistante entre unha e outra ruína, atópase Coria, unha das grandes omisións da lista do Pseudoturpín. E Coria, non Cáparra, que é un topónimo descoñecido pola cronística e mesmo pola documentación medieval, ten en común con Idaña e con Ventosa Vergidum estar asociadas a dúas campañas de aniquilamiento en tempos de Alfonso III, tras as que quedaron convertidas en ruínas despoboadas, segundo a crónica albeldense. A crónica de San Piro, de Astorga, a quen seguen e completan Ximénez de Rada e Lucas de Tui, refire outra historia de claro sabor lendario que involucra a Ventosa e unha punición da cidade a mans do propio Alfonso III por dar acollida a seu irmán Bermudo levantado en armas contra él. O feito de que esta pequena serie de ruínas malditas, Lucerna Ventosa, Adania e Coria, quedaron asociadas entre sí para a posteridade, deixase ver no capítulo do Cronicón Mundi, onde Lucas de Tui dá unha relación de lugares antigos que cambiaron o seu nome. Por exemplo, aí sí que aparece Hispalis, identificada con Sibilia. E en este capítulo se equipara a Aquitania, é dicir, a Dania, con Luceria, é dicir, Lucerna. Por tanto, temos 4 topónimos: Adania, Lucerna Ventosa, Cáparra e Coria, para designar a 3 ruínas lendarias, podemos decir. Na nosa opinión, é posible que o autor do Liber Santi Jacobi, a hora de elaborar a breve listaxe de ruínas que pecha o capítulo, partise das antiguas historias de Alfonso III, onde converte en ermos deshabitados a Coria e Idaña e castiga a Ventosa, é dicir, Lucerna. Pero como Coria xa non era unha ruína no século XII, senón unha praza forte ou secto de disputa entre leoneses e almorávides, decidió sustituíla por Cáparra, sempre por a verosimilitude dos argumentos. Cáparra, unha ruína real nese mesmo territorio. E esta sustitución podería ser a explicación de que Cauria non apareza na lista de conquistas carolinxias do Liber Santi Jacobi. En calquera caso, é posible que Cauria non desaparecese totalmente e sen deixar pegada. Nun traballo recente, Gonzalo Navaza propuso que a crunia da subrelación galega do Pseudoturpín, primeira testemunha absoluta do topónimo, non é senón unha lectura defectuosa de Cauria, que, medio século despois, deu lugar ao nome definitivo da Coruña, que nunca antes chamouse desta maneira, precisamente en virtude do prestixio do Pseudoturpín. Os intereses da sé compostelá en Coria, sufragánea súa desde a súa conquista en 1142 por Afonso VII, fan máis rechamante a súa ausencia da lista e confiren máis posibilidades a esta hipótese. Como vimos, Coria non deixa de ser o epicentro das informacións en torno a Cáparra e Idaña, as ruínas coas que equidista e coas que forma unha liña de fortalezas paralelas ao Taxo, ao norte do río. É certo que Cauria sempre contou nos provinciais antigos entre as sedes suxeitas a Mérida e nunca entre as dependentes de Braga. Pero este tamén o caso de Adania, que tampouco aparece no lugar que lle correspondería, é dicir, entre os topónimos leoneses, xunto con Lucerna e Cáparra,
coas que xa que aparece asociada a liñas despois, como ruínas, pola súa condición de ruínas, senón que foi levada ata a fronteira aragonesa xunto con outros topónimos que o autor da lista non sabía localizar ben no mapa. En resumidas contas, poderíamos teorizar sobre estas incongruencias con base nas distintas reescrituras a que foi sometido o capítulo 3 do Pseudo-Turpín, xa que sobran indicios de que isto ocorreu así. En calquera caso, podemos recoñecer que non sabemos con exactitudes como foi exactamente o proceso, pero tamén afirmar con certo grau de certeza que os problemas que afectan a todos estes topónimos, Lucerna, Adania, Caparra, Cauria e mesmo Crunia, poden estar entrelazados entre sí. Moitas gracias pola atención. Moitas grazas a ti, José María, por esta moi erudita exposición que nos demostra que o estudo da toponimia en textos literarios require unha complexidade e unha mestura de saberes, non só saber latín, sino coñecer moi ben as tradicións literarias medievais, coñecer moi ben as representacións simbólicas, cartográficas dese tempo. Esta mañán vimos como Anselmo López Carreira nos mostraba un fragmento do Beato de Liébana nunha copia posterior do século XII. E grazas a eles, como vemos, podemos iluminar aspectos tamén da etimoloxía recente. Non vou liarme máis, pero se alguén quere facer algún comentario, quizáis por alusións a esta exposición, pois ten agora o momento. Eu miro o público en xeral. Quero comentar que non sei cal é a opinión que hai na Cámara da Cortes que ten o modo que está, non sei se se refire a que o cambio do texto... Refírese a ti. O cambio do texto corresponde a cambio que é a hipótese, porque a outra hipótese que usamos como hipótese, sabe que o nome actual da Coruña procede ese topónimo Turpín, non sei se iso tamén se debe considerar hipótese ou se refiere a hipótese a interpretación de que o Crunia do texto podría ser o cabo. Sí, refírome a eso, con referencia ao artigo do 2016, que leín con moito interés e foi moi convincente. Non sei se vai haber máis comentarios. Eu quería felicitar a señora Anita tamén por os traballos que ten acerca da lista do lugar que ocupa o galego, o léxico galego na historia do léxico español. Porque o fin excepcional de que o castelán tiña para o verbo correspondente ao modo ao resto das linguas romanas un verbo distinto. En principio castelán non había, creo que é moi interesante esa explicación porque é a explicación máis verosímil como un verbo da tradición latina non sobrevive nunha lingua que tiña que ter problemas, pois non sobrevive porque o que ten problemas hai un conflito ese porque precisamente é o galego, porque o L verbo orgánico do galego fai que o verbo o que era Arruinado, sí. os léxicos derivados de volare, con pide, con varios verbos que entran Con bo tamén, con bono. Con bono, con bois. Tantas outras. Moitísimas grazas, profesor Navaza.